Xunta, Concellos de Marín, Poio de Pontevedra e Confrarías das Rías de Pontevedra tiveron unha cita na delegación da Xunta co fin de coñecer os últimos avances que dende o Goberno galego están realizando en relación ao saneamento da ría. O primeiro que puxeron sobre a mesa foron os avances no emisario. E agora o que imos é confirmar e ratificar que aproximadamente ao remate do mes de novembro xa estará licitado, posto que despois desta xuntanza pasaremos á seguinte fase deste emisario que xa ten o seu trazado e que xa está, como decía, consensuado, pois a seguinte fase vai a ser a súa licitación. Para licitalo previamente ten que haber unha exposición pública. A exposición pública coñecen vostedes que é unha aproximadamente de un mes, faránse as alegacións, pero a partir de aí pois esa será unha realidade. O seguinte paso, dixo a conselleira, será a reforma da Edar de Praceres, unha reforma que dende a Xunta queren licitar antes de que remate este 2018. A diferencia do emisario, o emisario xa ten totalmente rematado o proxecto. Esta licitación vai a ser de proxecto e obra e, polo tanto, bueno, pois, tamén será unha realidade. E, por último, pois, dende unha perspectiva máis técnica, si cabe, darlle explicacións cos enxeñeiros que tamén participan nesta mesa do estudio dese plan de saneamento e de todos os informes técnicos donde se identifican 4 emplazamentos distintos dentro da nosa ría da nova depuradora de Edar, que é a que dará a solución definitiva. Na xornada de hoxe puxeron 4 alternativas para a nova depuradora, 3 en Praceres e unha na Garandela. Un posicionamento que a Xunta puxo en riba da mesa, deixando claro que dende o Goberno galego apostan por unha ampliación da actual Edar dos Praceres.